deixa de amoucarte, tío. Non o entendes? As mulleres non dan máis que problemas. Perfecto, e tú un vedalle. Escoítame, meu. As mulleres queixanse de que os homes queren que as súas mozas se parezan ás das revistas porno. E elas anóxanse por teren que estar á altura desas expectativas imposibles. Pero que pasa cos tíos, eh? Temos que vivir coa decepción de que as nosas mulleres non son como as das revistas. E teñen iso en consideración? Non. Sentímonos condicionados a esperar algo que nunca xamais imos conseguir. E o que é peor, a nosa idade é mellor que a delas. Nos poñémonos mellor co paso do tempo, pero temos que apandar con mulleres que teñen o peito caído e que poñen eses traxes de baño que lles tapan o en vivo. Talles por andar co pelo curto, que é asexual. E esas coxas graxentas. Para facer o amor hai que ser un surfista da celulite. Quen leva a mellor parte do trato, eh? Pregúntome que promiscua demoníaca ou que serea de segunda división lle infundiron a misoxinia tan entusiasta. Podelo creer, xa gañei máis dun centímetro desde que empecé a usar isto. Oi, meu, onde se empeza a medir cando queres medir a pirola, sábelo? Vale, admito, tamén teño medido a pirola. Todos nós. Pero agora era un home evolucionado. Non lle quería dar a razón a Rod cunha resposta. No teu caso, desde o pescozo. Vaya merda, meu.